entre nós con moita alegría nesta gran capital vindoniense a don Miguel López Varela. Naceu en Culleredo en 1980, bastante novo, non? Sacerdote da diócesis de Santiago de Compostela, licenciado en Teología Fundamental pola Universidade Pontificia de Salamanca e en Catequética e Evangelización pola Universidade Pontificia de Roma, calera a Salesiana. É doctor en Teología Catequética e Pastoral Juvenil por esta mesma Universidade Salesiana de Roma. Compagina a actividade pastoral como párroco e delegado para a catequesis e o catecumenado na diócesis de Santiago, coa actividade docente como profesor na Universidade Pontificia de Salamanca, no Instituto Teológico Compostelano de Santiago de Compostela e na Universidade Católica de Valencia. É miembro do equipo europeo de catequesis e dos consellos de redacción de revistas Catequética e Educación e Teología e Catequesis. Os seus campos de estudio e investigación son a evangelización, a catequesis, a iniciación cristiana, o catecumenado e a pastoral juvenil. Entre outras moitas cousas, porque eu creo que Miguel e dos curas saben de todo. Entonces, de nada. Sabe de Biblia, sabe de todo. Entonces, pues tenemos aquí un erudito, un experto, que además, sobre todo, eu creo que, polo menos polo que eu conozco, é moi boa persona. O cal tamén non é unha cousa menos importante, porque nos dá un testimonio non solamente do que sabe, senón do que vive. Tamén estuvo bastantes anos en Roma e no dicasterio para a nova evangelización, verdad? Foi misionero da Misericordia, esa época que estuvo de moda, que ainda siguen os misioneros da Misericordia, ainda veres. Ainda son. Entonces, pois tamén en eso nos ten moito que seguramente enseñar. Sin máis dilación, damos a palabra para que nos introduzca neste tema que vai un pouco a cabalo entre o primeiro anuncio e a iniciación cristiana. Nos pedimoslle, aproveitando ahora o inicio de curso, que a súa conferencia nos servira para, digamos, a terceira sesión da Escuela Diocesana de Evangelización, que, como xa dixeron, o ano pasado tratou da cultura vocacional, do primeiro anuncio, que parece que se nos resiste. Son temas nos que hai que seguir insistindo, non son só para un ano que quedan no pasado, no vacío. E agora tamén, tendo a perspectiva de como iniciar na fe aqueles que se nos acercan, que xa en principio tuveron a experiencia da fe, e non só pensar desa perspectiva dos catequistas ou dos párrocos, co eterno problema que temos é o primeiro de poñer fechas de catequesis. Ese dolor, non sei, é unha cousa horrorosa, eu creo que todos a sufrimos, pero hai que ir máis alá desas peculiaridades, como estamos como comunidade cristiana iniciando na fe, como nosotros fomos iniciados e seguimos pertenecendo a unha comunidade que inicia na fe. Pois bueno, que el considere nos dirá. Esperemos que, como decía o Papa Francisco, nos dea o tempo superior ao espacio, ¿no? Nos dea as pistas para que despois podamos ir traballando, desarrollando, interiorizando e facendo vida entre todos. Gracias. Pois gracias a... Gracias pola invitación, bons días, don Fernando, bons días a todos. Gracias pola presentación, gracias pola chamada, polo apoio. Pois imos a polas pistas, a ver se a voz mo permite, tenes que disculpar, pero chegando este tempo, pois apañas destes virus increíbles que recordan ya o vulnerable que é. Tendes a primeira imaxe en que vos poño aquí, coñecédela, porque non está moi longe... Será mellor co micrófono, este ver se se escoita. Sí, escoitase... Mellor así, sí. Bueno, claro, teñen que estar os dous, non entendo, claro. Bueno, poñen así un poquinho máis longe, porque é verdad que se escoita un pouquiño de eco. Se non escoitades, levantades a man e alzo a voz. Bueno, dicíamos que esta imagen é aquí da Catedral de Modoñedo do lado occidental, da fachada occidental. Resulta que nos últimos anos atuámonos aquí en Europa, o occidente do mundo, atuámonos cunha situación de claro-oscuro. Fai moitos séculos fomos abanderados na evangelización en todos os seus momentos. O primeiro momento que chamamos de primeiro anuncio, misioneiro, tamén o fomos no tema do catecumenado, da iniciación cristián, que é un momento intermedio,
e, por suposto, na construcción da vida comunitaria pastoral, que sería o terceiro e derradeiro momento da evangelización. Pero agora, dende dentro das nosas iglesias, atuámonos nunha situación un pouquiño de oscuridade. E por iso temos que volver a alzar os ollos e mirar hacia fora das nosas comunidades, para poder ver que fora hai luz, e que, como ocurre no Rosetón, entra a luz a través desas vidreiras e vaise matizando en moitos colores. Hai, dentro das nosas comunidades, a posibilidade de crear moitísimos camiños para que as persoas que sentiron o anuncio da fe a través do evanxeo, da predicación ou ben tamén do testimonio poidan iniciar o seu camiño. Vou ver se funciona, porque pareceme que non. Vas me pasando a ti? Hai moita... Bueno, pois, o primeiro que nos preguntamos é se foi antes o ovo... A ver se vai, que a mí non me vai daqui. Importantes. Non sabremos, parece que a inteligencia artificial resolveu este problema, pero vamos a deixar como ata agora sen resolución. Creo que temos que bater e dar forte nos dous polos. A forma, primeira clave, polo tanto, de que as nosas comunidades, a nosa vida cristián se renove, atópase en renovar as comunidades por un lado e por outro en renovar os procesos de iniciación cristián. É a única maneira, un lado e máis o outro. Ata agora isto quizáis viñase nos dado de forma moi automática, pero moi automática. Gústame esta imaxe porque coñecemos todos o xogo do dominó, pero non se trata de xogar o dominó, trátase de iso que chamamos o efecto dominó. Dende que Xesús comezou o seu proceso de evangelización aquí na terra, pois parece que todo foi collendo unha serie de velocidade, a fe foiche como propagando de maneira moi rápida, non tan rápida como nos parecería, pero foise propagando, e xa alá polo medio no que chamamos a Edad Media, na cristiandade, a fe parece que iba sola. Os pais golpeaban os fillos os netos os bisnetos, e dunha forma casi automática ibase transmitindo a fe a través da familia, como dixen, tamén a través da escola, a través da sociedade, e mesmo as parroquias conseguían transmitir a fe. Pero parece que no noso século XX e XXI atopamos unha especie de bloqueo. Parece que xa isto non vai tan automático como nos parece. E nos costa, e aquí está a dificultade, nos costa asumir que a iniciación cristián non é unha cousa de automatismos. Non vai porque me empurra a generación anterior, me empurra, me dá a fe, e xa automáticamente eu comenzo a creer. Hai unhas, digamos, durezas ou unha serie de dificultades que nos impiden, casi nos están impidindo que consigamos transmitir á xeración futura a nosa fe. Hasta tal punto é así que hoxe algúns dos teólogos máis coñecidos, este é un xoven sacerdote que traballa na doutrina da fe, no dicasterio para a doutrina da fe en Roma, Armando Mateo. El di que estamos neste momento asistindo a un fenómeno que ata agora era inusual, que se chama o feito de que estamos na primeira xeración incrédula. Vale, non vou dicir, non di atea, non di agnóstica, di incrédula. Por qué? Porque non se trata de xente que está en contra da fe, simplemente que aprendeu a vivir dunha maneira ao margen da fe. A fe non forma parte non é parte central da súa vida. Esta generación non son a generación dos novos, dos mozos, como podemos pensar. Son a generación dos adultos. E aquí está o drama, porque esta tamén é unha clave para a iniciación cristián. A comunidade, sen unha comunidade que inicie, non podemos ter cristiáns. Sen adultos que transmitan a súa fe, non podemos ter iniciación cristán. Este autor ten clara unha cousa, é que estamos ante unha sociedade que ele chama de Peter Pan. Coñecemos este personaxe que se resistía a facerse adulto, encantáballe ser un neno e ter ensoñacións de nenos.
Armando Mateo fálanos de que neste momento moitos dos nosos adultos deixaron de ser referentes non só na fe, en todos os eidos da vida, referentes para as xeracións futuras. E isto é un drama, porque a vida humana, a vida cultural, a vida social, a vida familiar e a vida de fe transmítese dos adultos ás xeracións máis novas. Por iso, nesta sociedade na que estamos vivindo, a Igrexa ten que tomar conciencia de que para poder renovar as comunidades que poidan generar e iniciar a fe e poder renovar os itinerarios e procesos concretos que emprega para iniciar a fe, ten que renovar a fe nestes adultos. Falamos de que a nosa atención, aínda que moitas veces o mellor non caíamos nisto, non se dirixe en primeiro lugar aos xoves, a los xóvenes, nen aos nenos. Invítovos a pensar por un momento cales son os colectivos que temos nas nosas catequeses de iniciación cristiana, cales son as persoas que están nos procesos que estamos a seguir nas parroquias para iniciar a fe. Sempre pensamos nos meniños, nos adolescentes, nos xóvenes, e quizáis, e aquí está un problema, por eso se convirte en clave, olvidámonos do colectivo que é o colectivo Diana, ali onde hai que lanzar o dardo para comenzar a facer un efecto renovador. Non fai moito tempo, aínda que a nosa memoria, como tende a olvidar o que é malo, dinos que pasou máis do que pasou, que estábamos a vivir o tema do COVID, o drama da COVID, e falábanse dos grupos Diana. É dicir, eses colectivos de persoas que tiñan unhas características similares e que conviña inocular aí a vacina porque así comenzaríase a revertir a situación de crise. Hoxe a Igrexa tamén ten un grupo Diana no que ten que inocular non un virus, senón o don da fe. O don da fe e a vida cristián que se desprende da fe. E temos que dirixirnos a él a vez que temos que facer ou continuar facendo os procesos de iniciación cos meniños, adolescentes e xóvenes. Pero non podemos olvidalos, porque se os olvidamos atoparémonos con grandes problemas. Son o gran recurso para a transmisión da fe. Nós sabemos, por ese motivo, que, aínda que agora vemos unha grande crise, parece que todo se está acabando, que todo se vai apagando, vemos, sobre todo, problemas. Bueno, pois o que nos invita a vida da Igrexa é que ante os problemas nós temos que ver desafíos. Por que? Porque os desafíos axúdanos justamente a iso, desafíanos, fan que saia de nós o mellor, o que é máis genuíno dos cristiáns, que é compartir a fe. Cando estamos tranquilos, cando vivimos unha situación plácida, o estado que se difunde é un estado de paz, sen moito ánimo para nada. A Igrexa anímanos a que os problemas os convirtamos en desafíos para que nos poñamos en marcha, para que saquemos como comunidade e como persoas cristiáns individuais, saquemos o mellor da nosa fe e desa maneira comencemos a ver e a crear posibilidades de cambio. Na Igrexa temos unha convicción absoluta que nos la deu Xesús. E é justamente que cando as cousas están mal, convírtese nun momento oportuno. A iso chamamos de kairos. Hai pequenos sinales, pequenos signos que nos falan de que as cousas poden realmente cambiar. Bueno, imos comenzar agora con claves máis non tan xenerales, recordo as dúas que din, xenerales. A primeira delas é que para poder renovar as nosas comunidades e que sexan xestantes ou dadoras de vida cristián, témolas que renovar. Temos que, de alguma maneira, facer esa conversión a que nos invitaba o Papa Francisco. E a vez temos que renovar os procesos de iniciación cristián. Van xuntas, como o ovo e a galiña. A segunda das claves é que temos un grupo privilexiado o que temos que atender e non deixar o marxen. Estamos focalizando todo o noso interese nos meniños, adolescentes e xóvenes. Quizáis parte dos nosos recursos e das nosas forzas témolas que centrar
nestes adultos xóvenes, que é unha franxa de edad moi novedosa que, o din os sociólogos, que te fai uns anos non existían. Eses que van dende os 18 aos 35, incluso 40 anos. É dicir, os papás, mamás dos nenos que temos na catequese. Imos agora a ver algunhas implicacións máis concretas. Vale? A primeira delas, temos que caer na conta de que os cristiáns, a vida da fe nas comunidades, as mesmas comunidades como xeneradores de fe non nacen espontaneamente como as margaridas ou como as setas nos campos, vale? Hainas que facer. Iso o que nos invita a ter é a unha idea, actitud de construcción, a unha actitud de poñernos mans á obra. Isto que estou dicindo, transformado nun aforismo destes que son redondos, facío un tal Quinto Septimo Florente, Tertuliano, un deses santos sabios dos primeiros séculos da Iglesia. Estamos a falar do ano entre os mediados do siglo I, do siglo II, comezos do siglo III. Este home, Tertuliano, un santo pai da Iglesia en sabedoría e en santidade de vida, pois dicíanos que os cristiáns non nacen, se fan. Para recordarnos que non chega con que as familias den a luz fillos. Ainda que elas sean cristiáns, os fillos non van ser cristiáns de forma automática. Non ocorre como efecto dominó. Que non chegan con nacer nunha sociedade cristián como toda agora era España. Como nazco en España a religión máis difundida en o seu momento oficial era o cristianismo católico, pois entonces eu, como nazco aquí, son católico. Non chega con nacer nunha vila maioritariamente cristiana como pode ser Mondoñedo para poder ser cristiáns. Os cristiáns hai nos que facer, hai que facer un esforzo, hai que mover dinamismos para poder facer cristiáns. Por iso a fe, se a toda agora, por gracia, transmitíase prácticamente con esa inercia, agora acabouse esa inercia e a Iglesia retomará esta convicción dos primeiros séculos. Pasaron 1700 anos e este aforismo de que os cristianos non nacen, se fan, ponse de total actualidade. Isto que é o que nos invita? Pois cando eu seino, porque estou nese momento da miña vida, aínda que me presentaban como sacerdote xoven, xa teño unha edad, a edad propia dos que compañeros meus e compañeiras están tendo fillos. E o que vexo é que traer un fillo a esta terra cambia-o todo. Os ritmos, os espacios, as inercias, os estilos de vida, os horarios, cambia-o todo. Dende o minuto cero, tan pronto saben ou comunican oficialmente de que están en estado de bienaventuranza, en estado de buena esperanza, pois enseguida comenzamos a ver cambios nos horarios. Hoxe xa non podemos quedar porque temos cita con. Cambios no espacio. Chegas á casa e sabes que se moveron móveles, moveron habitacións que se empezan a preparar para outra cousa, cacharros que se comenzan a poñer sobre a cociña e que antes non existía, non me refiro a Thermomix, senón quentabiberóns e outra serie de cousas. Todo comeza a cambiar e comenzas a crear todo un estilo que axuda a preparar a que cando chegue esa nova vida todo este disponible. Pregunta, as nosas comunidades cristiáns están facendo os cambios propios de quenes queren esperar novos fillos da Igrexa? Se facemos primeiro anuncio é que estamos esperando que alguén o reciba, o anuncio do Evanxeo, comece a creer e pida ser iniciado na fe para poder creer de maneira eclesial e vivir a vida de fe dos cristiáns. Nós estamos facendo cambios nas comunidades, estamos, sobre todo, movendo inercias, estructuras, ritmos, tal como nos pediu o Papa Francisco. Son claves que temos que preguntarnos. Sería moi imprudente por parte dos papás esperar para o último, cando xa está o parto realizado, para comenzar a pensar en todas estas cousas.
ata para levarte o fillo do hospital a casa che piden que teñas pois esa silliña especializada no coche, senón non o podes mover. E nós estamos preparando as nosas comunidades para toda esa xente que a través do primeiro anuncio vai comezar a chamar á porta da iglesia para pedir os sacramentos. Hai outra clave importante que acabo de alguma maneira de anunciar. Ata agora estamos e seguimos batendo forte no primeiro anuncio. É o primeiro sinal de que as nosas comunidades estánse cambiando e preparando para os novos cristianos. Primeiro anuncio é falarlle de Xesús a quen nunca oiu falar de Xesús. Primeiro anuncio é testimoñar coa miña vida en ambientes que non son cristiáns ou meramente cristiáns, testimoñar que eu son. Facelo con estilo de vida que chama a atención. Fai anos, aínda que hoxe non se adopta esta terminoloxía, falábase do eslabón perdido para referirnos a ese momento que nadie coñecía no que o home deu o salto de ser un animal inferior a ser o rei do ecosistema e da natureza. Ese salto que nadie sabe e que os cristiáns chamamos ou dicimos simplemente a obra creadora de Deus. Que nos fai diferentes ao resto dos animales? Que foi o que fixo que nos teñamos capacidade de inteligencia, de conciencia, de afecto e todo isto a un nivel superior con respecto ao resto das criaturas desta terra, que non son poucas? A iso chamanlle o eslabón perdido. Con esta imaxe, un autor, neste caso español, Xavier Morlans, falábanos de que na nosa pastoral, na forma que tiñamos de facer misión e evangelización nas nosas comunidades, olvidáramos-nos dun eslabón importante. Facíamos as cousas en darnos conta que o salto da non fe á fe se produce co primeiro anuncio, que non é un salto espontáneo sen máis. E facía falta introducir este dinamismo do anuncio misioneiro nas nosas comunidades europeas de Occidente, que aínda que parecía que non, tamén estábamos a comezar a estar en tempo de misión. Hoxe xa é unha realidade, somos espacio, lugar, geografía de misión. Bueno, pois, creo que xa é algo adquirido, aínda que, como decía Óscar ao inicio, cóstanos un pouquiño o tema do primeiro anuncio, xa é algo adquirido que temos que facer o primeiro anuncio, que non sea solamente un eslabón perdido, como nos decía este autor. Esta é a ponte da fe, dende Xesucristo, un extremo, ata Xesucristo, o outro extremo, cando el veña por segunda vez a recapitular todo. Esa é a función dunha ponte. Une dous extremos que non están unidos. O extremo da cá, a humanidade, o extremo da lá, a divinidade. O home con Deus, Deus con home. Iso é o que iba facendo a Igrexa dende o minuto cero, dende que Xesús chegou. E ese é a finalidade do proceso da evangelización, de todo o que a Igrexa fai. O que pasa que as cousas en Deus fanse así, dunha sola vez. As cousas dos homes, aínda que sean divinas, temos que facer por momentos, de maneira secuenciada. 9 meses fan falta para gestar a vida humana no vientre dunha nai. Tamén a Igrexa falle falta algún tempo para xestar nova vida cristiana, novos cristianos. Esta ponte ten como 3 tramos, 3 pilares fundamentales, vale? O primeiro dese é o momento da acción misioneira, xa o falamos. O segundo é a etapa catequético-iniciática. O terceiro é a etapa comunitaria pastoral. Sin o primeiro anuncio, o eslabón que ata agora estaba perdido nas nosas pastorales, non podemos avanzar ao segundo momento, que é a etapa da iniciación cristiana, e que nos levará ao terceiro momento, que é a vida comunitaria e a vida pastoral nas nosas comunidades. Solo así, e así tamén o dicía Gonzalo no inicio da presentación do plan pastoral, solo así se fan discípulos misioneiros. Que acontece? Pois como todo o que está no medio sempre é un estorbo, pero sen ese medio
non hai nin o de antes nin o despois. Recollo as palabras do directorio anterior de catequese, non é actual que é o ano 2020. Este é un texto fantástico, moi programático do directorio do ano 97, Directorio Xeral para a Catequese. Fijadevos o que di. La catequesis de iniciación é, desta maneira, o eslabón necesario entre a acción misioneira, que chama a fe, e a acción pastoral que alimenta constantemente a comunidade cristiana. O eslabón necesario, a cadea que une todo o proceso. Non é, por tanto, unha acción facultativa que podemos decidir facer ou non facer, senón unha acción básica e fundamental na construción tanto da personalidade do discípulo como das comunidades. Fijadevos a relevancia que ten esa parte central da ponte da fe que vimos, a iniciación e o catecumenado. Sen ela, como estamos ahora a ver, pois non dá continuidade unha cousa a outra e non chegamos hacia o final. En palabras do directorio, sen acción misioneira non tendría continuidade, pero sen ela, sen a acción iniciático-catequética, non tendría continuidade a acción misioneira e sería infecunda. E sen esta acción catequético-iniciática, a acción pastoral non tería raíces e sería superficial e confusa. Calquer tormenta desmoronaría todo o edificio, engado eu, da fe. Fijadevos a importancia de todo isto. Se nos quitamos a peza do medio, pois non vai haber continuidade no primeiro anuncio, nin faremos, porque non deixaremos que esas persoas que chegan a fe poidan vivir unha vida de fe insertos nunha comunidade. É como un salto ao vacío, como un salto ao precipicio. Por iso, neste momento onde as cousas non funcionan, ou parece que as bellas estructuras non funcionan, a Iglesia invítasenos a facer novos itinerarios, novas pontes que poidan conectar o efecto do primeiro anuncio co final do proceso de evangelización que é a inserción na comunidade. Esta foi a pretensión que temos este ano na catequese de Galicia. É tempo de misión, de primeiro anuncio, de testemunha da fe. É tempo de misión e, polo tanto, tempo de catequese. Non pode haber unha cousa sen a outra. Se temos unha convicción, é justamente que a maior tempo de misión, canto máis facemos primeiro anuncio, máis temos que pensar, argallar, diseñar, desenrolar e implementar métodos de iniciación cristiana. Canto máis fagamos primeiro anuncio, máis temos que pensar en como imos iniciar a esas persoas. Temos que crecer en dinamismos de iniciación. Isto lévanos a outra clave. A única maneira de poder continuar, que a ponte non quede a mitad de camiño e podamos conectar unha cousa coa outra e podamos facer que a fe continúe ata que o Señor veña por segunda vez e recapitule todo, consume todo, é que esa responsabilidade non é duns poucos, non é duns especialistas, a comezar polo señor obispo, co seu plantel de presbíteros que colaboran con el, non é máis un proxecto que el ten, un interese que el ten particularmente e que yo comunica e o transmite os sacerdotes, os diáconos, e os sacerdotes e os diáconos a nosa vez, pois contaxamos este interese aos catequistas, e entonces, como xa están os catequistas nas parroquias, que eles se encarguen de facer a iniciación cristiana, porque somos especialistas. Isto xa non é así, nunca o foi, pero hoxe a maior razón pola situación que vivimos xa non é así. A iniciación cristiana, facer novos cristianos, porque os cristianos non nacen, se fan, é unha tarea que abrangue, que implica a todos e cada un dos membros da comunidade cristiana. Lanzo pregunta: que pasaría se un domingo ou calquer día da semana no que os rapaces, os cativos, os adolescentes veñen a catequese de iniciación cristiana? Que pasaría
se ademais dos catequistas que lles falan de Xesús, os acompañan, lles axudan a orar, a rezar como Xesús, a vivir como Xesús, a coñecer a Xesús, que pasaría se ademais dos catequistas que fan isto o fixéramos todos? Que pasaría se fixéramos como os matrimonios, as parellas que esperan un novo fillo e comenzamos a facer cambios incluso no mobiliario das parroquias? Que pasaría se os horarios, como ocorre con estas parellas que esperan meniños, comenzanse a poñer en relación aos novos, aos que van a ser iniciados na fe? Coido que cambiarían moitas cousas, vale? Por iso temos que recordar unha verdade que aínda non pasou de moda, que xa ven escrita no Directorio do 97 e que o Directorio presente, Directorio para a Catequese, a abreviación que vedes aí DC, Directorio para a Catequese, nos recorda claramente, recollido do anterior director, a comunidade, enténdase cristiana, é orixe, lugar e meta. Orixe, porque nela se orixina a vida de fe, se genera esa fe. É o lugar onde se vai xestando esa vida, pouquinho a pouco, co tempo necesario, como ocorre no vientre, no útero das nosas nais, que nos imos xestando pouco a pouco, con moita delicadeza. As nosas comunidades son a meta, porque todo o que está facendo un proceso de iniciación cristián é para introducirse na vida de fe das comunidades. Xa sei que algún pode estar pensando que a nosa parroquia, a nosa comunidade non está preparada para isto. Como vai ser un lugar adecuado para axudar as novas generacións a nacer na fe, a crecer na fe, a nacer como a fillos de Deus na fe? Se somos poucos, moi maiores, non temos ni sequera un párroco propio porque ten 20 parroquias, como imos facernos iso? Recordo algo que é un milagro, e como todo milagro pasa moitas veces desapercibido ante os nosos ollos. É posible que o vientre dunha nai, co vulnerable e delicado que é, consiga facer o milagro que ata agora ningún laboratorio, con todos os mecanismos, con todas as máquinas, artefactos, cos mellores técnicos e personal é incapaz de facer? Crear vida, xestar vida, un vientre que está pois co peligro de que lle poida acontecer algo, un accidente, un golpe. Dadevos conta do delicada que é a xestación dunha vida no seo dunha nai. E, sin embargo, a vida abre ese camiño. E incluso das nais que están en risco, que están, por algún motivo, pois, en situacións moi vulnerables e moi delicadas, a vida vaise abrindo igual camiño. Cando non había os medios que temos hoxe, familias desnutridas, casas onde non había as medidas higiénicas, a vida ábrese e faise camiño. E Xesús non naceu nas mellores condicións de vida. Unha nai que non estaba desposada, que non estaba casada oficialmente, estaba desposada pero non casada, era vulnerable, podía ser apedreada por concebir en condición de adulterio. E a vida de Xesús, a vida que nacía no seu vientre, acabaríase. Unha nai que ten que marchar a un país estranxeiro, a Egipto, e sufrir pois un traxecto aos lomos dun mulo. Unha nai que ten que dar a luz en condicións moi desagradables. Falamos dunha cova, falamos dun pendrello, falamos dun arrimo. Unha nai que non ten con que vestir o seu meniño, nen darlle unha cuna, e a vida abriuse camiño. As nosas comunidades non son as perfectas, e temos que empeñar, como tamén dicíamos ao inicio, fijátevos que, ainda que seamos moi vulnerables, nós temos unha idea de que as primeiras comunidades cristianas a mellor pensábamos que eran grandes comunidades, porque escoitamos ás veces nos evanxeos, ese día agregáronse 5.000 novos cristianos. As primeiras comunidades eran comunidades moi simples e sinxelas. Eran unha minoría, unha gota de auga no océano, ante unha maioría, sobre todo pagán, no Imperio Romano, ou xudea,
na terra de Xesús, a comunidade cristiana supoñía unha mota de polvo, non era absolutamente relevante para nadie. Era casi como algo despreciable. Pero en pouquísimo tempo, en apenas 300 anos, os cristianos pasaron a ser dunha minoría a ser unha maioría. Onde estuvo a clave? Fijadevos que iso é iniciación cristiana, é crear novos cristianos. Como fixeron estas comunidades case sen medios, despreciados por todo o mundo, porque non eran grandes intelectuales, nin eran grandes personaxes políticos, nin tiñan tampouco grandes medios. Moitas veces eran pobres, xente sencilla como a nós, soldados que vivían coa paga do día, lavandeiras nos ríos. Que como fixeron para darlle a volta desta maneira as cousas e pasar dunha minoría a unha maioría? Pois simplemente vivindo o que son, vivindo como comunidade cristiana. E temos justamente eses rasgos neste fragmento, hai nos noutros lugares esparcidos do Novo Testamento, pero particularmente neste fragmento quíxose deixar para todos os cristianos da historia o que ten que ser unha comunidade cristiana, o que idealmente ten que ser. Feitos 2, capítulo 2, versículos do 42 ao 47. Dásenos os 4 pilares fundamentales ou as 4 paredes fundamentales que definen unha comunidade cristiana. Son aqueles que perseveran asiduamente nas ensinanzas dos apóstoles, nas ensinanzas da fe. Son aqueles que viven e perseveran en manterse unidos na comunión. Son aqueles que celebran con asiduidade a fracción do pan. Sabedes que este era un dos nomes queridos polas primeiras comunidades para chamarlle a Eucaristía. Nese momento onde partimos o pan para repartilo, o pan único de Xesús para que chegue a todos, esa parte pasou a definir e a chamar toda a Eucaristía. Nos chamamos de Eucaristía porque é unha acción de gracias, ás veces chamamos de misa porque é o que se dio ao final da misa, da Eucaristía, ite misa es. Bueno, neste caso, as primeiras comunidades eran a fracción do pan, pois eran perseverantes no sacramento da Eucaristía e nas celebracións da comunidade, e tamén eran constantes nas oracións. Estes 4 pilares. Vedes como despois nunha columna vedes de forma sintética estes elementos e despois védelos desenrolados según o di os versículos deste Feitos dos Apóstoles. Desta maneira, sencillamente, foi como foron cambiando a situación de ser algo despreciable e insignificante a ser ao maior grupo religioso e despois máis tarde a religión oficial de todo un imperio, vivindo o que son. Porque desa maneira comenzaron a chamar a atención. O estilo de vida que tuveron converteuse nunha forte chamada de atención para os seus veciños. Como é posible que estés tan feliz se non facemos outra cousa que traballar? Como é posible que non te importe compartir cando apenas tes para comer ti a tua familia e ainda por riba compartes o pan con outras familias? Como é iso de que non abortades porque no Imperio Romano era posible? Como é iso que ti non vas aos circos, non vas aos xogos de gladiadores? Por que ti non traballas o domingo? Eran todas situacións que viñan da fe cristiana, que os cristianos vivían con autenticidade e que eran un motivo de chamada a atención para que les os vían. E coa chamada a atención despois viña o diálogo e a pregunta: por que faz iso? E cando me fago a pregunta teño a posibilidade de explicar por que o fago. E a forma de explicarlo é simplemente dicindo o que somos. Porque son cristiano, os cristianos facemos isto. Fijadvos que forma máis bonita, máis sinxela, máis inmediata e máis rica de transmitir a fe e de iniciar a fe. Desa maneira foi. Por iso é importante que toda a comunidade cristiana se poña nesta sintonía. O que nos acontece a nós é moi parecido aos primeiros siglos. Comunidades insignificativas, insignificantes, pequenas, esparcidas, espalladas pola xeografía galega, a veces moi mermadas en membros, moi crecidas en anos, moi pobres en sacerdotes, en vocacións, en vida religiosa.
Estas son as nosas comunidades. Fai algún tempo, o que foi despois o Papa Benedicto XVI, entonces era un xoven teólogo, nin sequera coñecido ainda, situámonos alá por 1967. Pois este xoven teólogo que comenzaba a dar clases nunha das universidades máis prestixiosas da Alemania, dixo pola radio unha cousa que sentou como un tiro a quen a escoitou. Pero foron palabras que podemos chamar proféticas, porque hoxe, algo máis de 60 anos despois, casi 60 anos despois, as estamos vendo cumpridas. As súas palabras entonces, fai 60 anos, poderían parecer exageradas, pero resulta que para nada está facendo unha radiografía perfecta do que é as nosas comunidades cristianas. Leo para que podamos contemplar estas palabras proféticas. La Iglesia se hará pequeña. Tendrá que empezar todo desde el principio. Ya no podrá llenar muchos de los edificios construidos en una coyuntura más favorable. Vou parar un momentiño. Ata agora equivocouse en unha palabra este señor. Non escoito? Non. A Iglesia é máis pequena. A Iglesia estamos comezando, porque estamos facendo o primeiro anuncio en iniciación cristiana. E iso é sempre o comenzo de todo. A Iglesia ten moitos edificios baleiros. Este seminario, o meu seminario de Santiago, que era interdiocesano, sobran habitacións, faltan seminaristas. Pero non solamente nos seminarios, nas parroquias, sobran bancos nas iglesias. Eu estou pensando en cambiar os meus. O mellor é cuestión de estar un pouquiño, e xa non fai falta cambiar todos, nada máis os das primeiras filas. Continúo. Perderá adeptos y con ellos muchos de sus privilegios en la sociedad. Perderemos privilegios. Se presentará de un modo mucho más intenso que hasta ahora, como la comunidad de libre voluntad, a la que solo se puede acceder a través de una decisión, de una opción, no de una inercia social, familiar o inercia parroquial. Como pequeña comunidad reclamará con mucha más fuerza la iniciativa de cada uno de sus miembros. Stop. Seremos pequeños, pocos, pero los que estemos tendremos que dar lo mejor de nosotros mismos. Cando cheguei, e non me gusta estar facendo cousas mentras fala outra persona, estaba falando do Fernando, o vosso obispo, e falaba xustamente dos ministerios. Non é casualidade, senón providencial, que a Igrexa neste momento este a falar dos ministerios laicales. Repito a frase: como pequena comunidade reclamará con moita máis forza a iniciativa de cada un dos seus membros. Dar un paso adiante, pola fe, pola Igrexa, por Deus, e algúns de maneira instituída, outros non, pero todos dando un paso para adiante. Ciertamente conocerá tamén novas formas ministeriales e ordenará sacerdotes a cristianos probados que sigan ejerciendo su profesión. En muchas comunidades más pequeñas y grupos sociales homogéneos, la pastoral se ejercerá nuevamente de este modo. Bueno, non vou seguir, porque a radiografía xa a coñecemos ben. Simplemente dicirvos que temos para poder que as nosas comunidades sean, ainda que sean pequenas, sean realmente comunidades, temos que pensar que temos dous colectivos, un colectivo importante nas nosas parroquias que nos van a axudar a facer este cambio de revitalizar as comunidades. Vamos a comenzar polo que temos, que son nenos e adolescentes que fan os procesos de catequese de iniciación cristiana. Eles son o pasado, o presente e o futuro da nosa comunidade. Por que son o pasado? Porque eles teñen uns pais. Son esas xóvenes adultos que vos dicía que se convirten en diana, que se convirten nesa población diana. Os pais traen os nenos, pero ás veces nin eles mismos concluíron a súa iniciación cristiana. Moitos deles non están confirmados. Non estou falando de casados, falo de confirmados. O moito deles, pois, abandonaron a vida da Igrexa, a práctica da Igrexa,
dende fai moitos anos e reconectan agora ao traer os seus fillos, pero durante décadas estuveron aloxados na Igrexa. Moitos deles, ahora sí, pois non descubriron a vocación e o regalo de ser matrimonio, aínda que sí tuveron o regalo de ser familia. Antes as cousas partían outro orden. Primeiro descubrimos o regalo de ser matrimonio, despois ven o regalazo de ser familia, porque veñen os novos membros da familia, e despois o regalazo de ser tamén eu parte da educación dos meus fillos. Esas cousas cambiaron. Por iso a Igrexa, mentras fai iniciación cristián con eses nenos e nenas, adolescentes, xóvenes, mozos e mozas, mentras fai iniciación cristián con eles, tamén está chamada a acercarse aos seus pais, os seus padrastros, as súas madrastras, as súas abuelas ou abuelos, que sexa que entraia a eses nenos ás parroquias. Fai uns anos, con pandemia, comezamos unha experiencia bonita que chamase catequese Comeza na casa. Non dixemos comeza na familia, dixemos comeza na casa. Hoxe ainda continúa, porque a casa, aquí en Galicia, ainda ten un sentido de pertenencia. Eu son da casa dos González, por parte do meu pai, da casa dos Varela, por parte de minha nai. Dicir isto na aldea xa prácticamente xa saben quen son, ou de quen veño sendo, como decimos en Galicia. A casa é onde un vive, ao mellor con seu pai e súa nai, que están casados en matrimonio, ou ao mellor non. A nós nos interesa que eses rapaces fagan o proceso de iniciación, pero imos de propoñer tamén a seus pais, se non acabaron a iniciación cristiana, a posibilidade de que poidan rematala, moitas veces co sacramento da confirmación. Noutras ocasións, pois axudarles a descubrir a vocación de ser papás, que o mellor non descubriron, en esa vocación de ser educadores da fe dos seus fillos. E ao mellor no camiño que imos facendo cos fillos e cos papás de iniciación, podemos tamén descubrir a vocación matrimonial, ao mellor. E desta maneira iniciamos. Os nenos son o pasado do proceso da fe, porque os seus pais son ese pasado que temos que atender. Non é un pasado, é un pasado presente que está agora. E son tamén o futuro, porque se empezamos a iniciar ben a estes cativos, podemos asegurar tamén a súa continuidade. Esta é a razón pola cal, nos últimos anos, a Conferencia Episcopal nos deu un novo catecismo, o catecismo de adultos. Non é para dar dos nenos. Está pensado, sobre todo, para todos os membros da comunidade e tamén os membros da comunidade, papás e mamás, que levan os seus nenos a catequese. É un catecismo que pretende, por un lado, revitalizar a vida cristiana de quenes xa fomos iniciados, dos que xa fomos bautizados, fixemos a primeira comunión, fomos crismados. Necesitamos revitalizar, que soplen sobre nós para que o lume da fe volva a acenderse. Quizás estamos verdes, mortecinos, medios apagados. É un catecismo para toda a comunidade e tamén para aqueles papás que durante anos estuveron ao marchen da vida da fe e da práctica religiosa. É un catecismo tamén pensado para aqueles papás ou mamás ou membros da comunidade que non están bautizados cada vez máis. Pensade nos emigrantes de outras confesións cristianas que veñen hasta as nosas aldeas tamén, xa non son cuestión de ciudad. Pensade en moitos papás. Hoxe papás fallan nos nenos que non foron bautizados polos seus papás, pero que por algún motivo traigan os seus fillos para que sean iniciados. Son destas contradiccións que é interesante que teñamos en conta. Outros son para completar a iniciación cristián, papás, mamás ou membros da comunidade que non remataron a iniciación cristián porque non foron confirmados. Ou incluso persoas que queren formarse para dar un paso adiante na súa vida cristián e na súa vida de servicio á comunidade, ao mellor para pedir ser instituído en algúns dos ministerios. Eu quero ser instituído no ministerio de catequista, síntome chamado a elo, necesito aumentar mi fe. Como dicían os discípulos, creemos, Jesús, aumenta nuestra fe. Bueno, pois este é o catecismo
que se nos ofrece para revitalizar as comunidades, os membros das comunidades a través deste proceso. Vou quizáis con outra clave, non sei canto ainda temos tempo. Vale. Preséntovos o proxecto de ampliación, ora xa feito realidade, da Ponte de Rande, a que une Vigo, a miña diócesis coa diócesis de Vigo, a que une unha marxen con outra. Para mí é unha ponte que sempre me impresionou desde moi pequeniño. Invitamos a que recorderes a imaxe que vos dicía de que a iniciación cristiana é como unha ponte. A transmisión da fe, perdón, é como unha ponte, con 3 piares que se van poñendo e así conectamos unha marxen coa outra. Por que traio a ponte de Rande ata aquí? Pois, sinceramente, porque as pontes tamén van pasando de moda, por moi modernas que foran. Rande era a ponte revolucionaria de Galicia no seu momento, pero quedou obsoleta, quedou pequena, era incapaz de que absorbese todo o tráfico rodado que agora ten esta ponte e seguir conectando, pois, Galicia con Portugal, as conexións comerciales, turísticas, educativas. Xa non cumpría a súa misión, houbo que ampliar. Por que digo isto? Porque tamén nos temos que comenzar a ensanchar a nosa idea de iniciación cristiana. Xa non é inercia. Bueno, como os pais levan os nenos a catequese e os catequistas van facer a catequese de iniciación, os rapaces xa se inician. Isto xa non funciona así. A ponte da transmisión da fe xa non vai así. Fijadnos como ao longo do tempo, este é a ponte do pasatempo, aquí é Gosa de Mindoniense, unha ponte medieval que sustituye as romanas. Fijados que é unha ponte a veces bastante rudimentaria. Por aquí non pasa un autobús, non é capaz de facer un trailer. Deixou de ser ponte? Non, unha ponte pode pasar unha persoa, pode pasar animais, incluso un aparato agrario de pouca envergadura, pero xa non pasa, digamos, as maquinarias e as cousas que hoxe fan falta que pasen. Ainda que ampliáramos, esta xa é unha ponte 1660, estamos no século XVII, ainda que ampliásemos as pontes siguen sendo insuficientes. E a de Rande, vistedes que a pesar de ser unha ponte do noso século, tamén sigue sendo insuficiente. E máis, a ponte que fixeron para a A8, que é unha ponte que parecía que iba a ser suficiente, tamén é insuficiente porque non se contou coa niebla que impide a circulación. Algo así lle pasa tamén á Igrexa. Temos que ensanchar a nosa concepción, a nosa imaxe, a nosa práctica de iniciar cristianamente. E ainda que pensemos que temos a mellor das pontes, que temos os mellores métodos, que temos as últimas innovacións, ao final sempre vendrá unha niebla que nos irá impedindo rodar a toda velocidade. Porque as cousas non son como queremos. A Igrexa hoxe invítanos a que batamos forte na nosa ampliación da ponte. E a isto a que me refiro? A primeira das pontes da transmisión da fe foi a comunidade. Ese era un único arco, un único pilar, como a ponte do pasatempo. A comunidade cristiana era a que se dedicaba, era o elemento fundamental desa ponte, a pedra que daba sentido a esa ponte. Co pasar do tempo, cando xa entramos no que se chamaría a Idade Media, xa non chegaban as comunidades, porque as comunidades foronse espallando polo territorio e xa non quedaban tan cerca como para poder vivir e alimentarse delas. Entón, a Igrexa foi descubrindo pouco a pouco, a importancia da familia como igrexa doméstica, como parroquia familiar. É dicir, que un día a semana, o domingo, imos á comunidade parroquial, pero despois temos 6 días a semana no que eu estou na miña comunidade familiar, na miña igrexa parroquial doméstica, coa miña familia. E a Igrexa comezou a apoiarse para a transmisión da fe na ponte dos papás. Pasado o tempo,
chegou a modernidade, cambiaron as cousas, surde a escola. Ahora a ponte, pois é bo que teñamos un novo arco para a transmisión da fe. Xa non solamente a comunidade, primeiro arco, segundo arco a familia, pois imos de poñer un terceiro arco para transmitir a fe dunha xeración a xeración, que é a escola. E comenzouse a facer educación religiosa na escola, incluso catequese escolar. Seguiu avanzando o tempo, e seguiu avanzando o tempo e a modernidade, a religión parecía que sobraba no eido público e tamén na escola. E chegamos ao século XXI. E agora que? Que facemos? Cal é o noso arco, o noso pilar que temos que poñernos neste momento? Bueno, pois eu aquí vou vos dar, ahora xa sen imágenes, por non perder moito tempo, vou vos dar unhas claves finales. Vale? Está a familia, está a comunidade cristiana, da que tamén falamos, está a escola, que non é despreciable, dá un valor moi grande á transmisión da fe, pero ímonos, unha vez máis, centrar xa no propio proceso, o que facemos, o que intentamos facer cando iniciamos cristianamente. E aquí, o primeiro que nos atopamos é que o noso proceso é un proceso demasiado escolar. Cando facemos iniciación cristiana, só facemos catequese. E, ao facer catequese, só facemos coñecemento da fe. Non quero ser crítico, pero hasta me pasa a mí, podo falar con coñecemento de causa. En moitas das comunidades, a miña diocese, supoño que tamén aquí, ocorre algo parecido. Fijádevos como en vez de ampliar a ponte, os carriles da ponte estamos estreitándoos. A iniciación cristiana non solamente é catequese, e a catequese non solamente é coñecemento da fe. Eso é estreitar moito as cousas. Por iso a Igrexa falanos da inspiración catecumenal, que temos que facer que as nosas procesos de iniciación cristiana sexan catecumenales. E iso que é? Pois simplemente que adquiran os rasgos dos que falei, dos que nos falaba Feitos dos Apóstolos para as comunidades cristianas. Ser asiduos nas ensinanzas dos apóstoles. Era un dos 4 elementos. Por lo tanto, a catequese ten que ser ensinanza. Temos que axudar os rapaces a coñecer a Xesús. A fe ten que alimentar o cerebro, pero non chega. Porque despois temos que tamén axudarlles a que sean asiduos nas oracións. Temos que ensinarlles a orar. Non chega con aprender as oracións de memoria. Hai que saber orar. Por eso, ás veces, facemos a distinción entre rezar, repetir as oracións, a diferencia con orar. Rezar desde o corazón. Non é que sea exactamente así, pero se mo permitides, axudanos a entender o paso que temos que facer. Temos que axudar aos rapaces a que, despois de aprender as oracións, os rezos da Igrexa, tamén aprendan a orar, a que eso mova a vida, mova o corazón. Este era o segundo rayo das comunidades. O terceiro das comunidades era vivían en comunión. Nos temos que ensinarles aos rapaces a que sepan vivir en comunidade, a que se introduzcan na vida comunitaria, a que aprendan a perdonar a quen está ao meu lado, porque de iso se trata na vida comunitaria, de disculpar, de perdonar. Teño que ensinarles a vivir en comunidade social. Somos ciudadanos do ceo, pero tamén da terra. Non temos que olvidarnos de que temos que ser ciudadanos tamén no medio do mundo. Este é o terceiro rasgo. E o cuarto rasgo, se vos acordades, era a fracción do pan. Non chega só con que sepan que Xesús é o pan que van comulgar. Teñen que aprender a sentilo, aprender a vivilo, aprender a rezalo. Se falo nestes términos é porque cando falamos de aprendizaxe da fe
temos que sacar da nosa cabeza o esquema de aprendizaxe escolar e temos que empezar a facer certas maniobras, actos que axudan a isto. Non solamente é memorizar, non solamente é comprender, non solamente é entender. Isto é importante. Eu usei outros verbos. É sentir, facer sentir. É gustar, saber axudarles a que gusten a palabra de Deus, a que gusten a oración. Non que entendan a palabra de Deus solo, que gusten a palabra de Deus. É contemplar, enseñarles a contemplar a Xesús nunha posta de sol, na súa fermosura, na Eucaristía, no pan, no irmán que está ao meu carón. Fijadvos como cambian as cousas cando amplío o meu concepto de iniciación cristiana, que incluso a catequese amplíase, non solamente ensinar e aprender, senón sentir, contemplar, gustar, ver, tantas cousas se poden dicir. Hai outro elemento importante nos procesos de iniciación cristiana que temos que ensanchar. Facía referencia a él Óscar cando me presentaba. Son palabras do Papa Francisco na Evangelii Gaudium 222. El dicía unhas reglas, 4 reglas, non falei de todas elas, pero algo así, 4 reglas para construir comunidades como povo de Deus, para facer pueblo de Deus. A primeira delas era o tempo é superior ao espacio. Con elo queríamos dicir que é máis importante acompañar procesos que habitar lugares ou espacios, que non chegan só cos locales parroquiales ou locales preciosos como este que temos aquí, porque só ese espacio non vai axudar a facer o proceso. O proceso faise dedicándolle tempo ás persoas, e as persoas fan procesos cando lle dedican un tempo ás cousas. Por iso a Igrexa fala de 2 anos ou de 3 anos de preparación, non porque sea un castigo ou sea unha maneira de ver as cousas ou un prejuicio, senón porque considera que procesos importantes como a vida de fe fai falta que leven un tempo, porque o tempo é superior ao espacio. O párroco co que comecei o de cura durante 30 anos loitou por ter uns locales parroquiales grandes, porque na parroquia onde estaba él era unha parroquia de nova creación, el construíuna con moitas familias, moitos nenos, e o que empregábamos como templo parroquial en realidade era o local parroquial. Pero, como pasou o tempo e non había cartos, o local parroquial mantívose como igrexa, como templo. Entón, el sempre tuvo aquelo de teño que construir os novos locales parroquiales. Ao final da súa vida, cando nos coñecimos e traballamos xuntos, confesoume: durante anos loitei por ter un espacio onde os xóvenes se poderan atopar. Entonces tiña nenos e nenas e tiña xóvenes. Hoxe que teño o espacio, non teño eses nenos e esas nenas. Ás veces ocorre isto. Dicía tamén Ratzinger, o teólogo, cando falaba de que nos sobrarán edificios. Bueno, o tempo é superior ao espacio porque hai que acompañar as persoas. E hai dentro do tempo un tempo privilexiado para a catequese, que é o tempo privilexiado para a vida da fe, que é o tempo privilexiado da comunidade, que é o día no que a comunidade se reúne para celebrar a súa fe, para vivir en comunión, para escoitar a ensinanza dos apóstoles, a palabra de Deus, para partir o pan. É o domingo. A nosa catequese, a nosa iniciación cristiana ten que estar sempre en torno ao domingo. E non quere dicir que tenha que ser no día do calendario domingo que se fai catequese, pero sí que ten que estar en torno á celebración do domingo, á liturxa que se vai celebrar o domingo. Dende fai anos tamén, no proxecto de Galicia, estamos concentrando todo en torno ao domingo, o Día do Señor.
o día da resurrección, o día da nova vida que Deus nos dá. Toda a catequesis que gira en torno ao domingo. Eu digo aos meus catequistas que cando pasa de miércoles, a catequesis vai de miércoles hacia domingo, que collan as lecturas e a celebración propia do domingo seguinte. Cando é de miércoles hacia atrás, que collan a do domingo pasado. Ainda que faga a catequesis no martes, que collan as lecturas do domingo pasado. Que faga a catequesis no jueves, colla as lecturas do domingo que vai vir. Iso é estar en torno ao domingo. O que chamou a atención, como os dicía, nas primeiras comunidades foi que celebraban un día, e non lles importaba, recoñecían con ese día, con esa celebración, que era o día da resurrección, era unha confesión de fe. Por iso tamén insistimos que os sacramentos da iniciación cristiana se fagan en torno ao domingo. A primeira comunión ten que ser un domingo, ou mínimo a víspera do domingo. O bautismo igual, non é un capricho da Iglesia, é porque o día da nova vida que Cristo nos dá, a vida que vai recibir esa persona cando será iniciada, a vida que está recibindo a través dos procesos de iniciación cristiana. O tempo é superior ao espacio, pero o espacio tamén é importante. Nas últimas décadas xa é un clásico, vense unha serie de metodoloxías e de tácticas que introducimos na catequese de iniciación que teñen moi en conta o espacio. Son experiencias novas que renovan a nosa catequese e a nosa iniciación cristiana. Vou dicir os nomes, moitos xa os coñecedes: Life Kill, Godly Play, Catequesis de Buen Pastor, Ven e Verás, Ven e Sígueme, Yucat, podo seguir. Todas estas experiencias teñen elementos comuns. Un deles é o de cuidar os espacios. Se dicimos que a catequesis non é só un aprendizaxe memorístico ou un aprendizaxe de entendemento, senón que é un aprendizaxe vital que require mover non só o cerebro, senón o corazón, pois entonces non podemos facer catequesis nun entorno ou nun espacio que nos recorde a escola. Non chega só con eso. Fai falta crear espacios que realmente susciten, movan, fagan sentir daquilo do que estamos falando. Por eso, nestas experiencias, onde é tamén moi importante que o oratorio, se vos dades conta, sempre hai elementos espaciales, físicos, que crean un ambiente, unha alfombra que nos invita a reunirnos en torno a palabra de Deus destacada nun atril, porque é Deus que nos está falando. Hai os materiales distribuídos de forma pedagóxica, porque primeiro vai o Antigo Testamento, despois vai o Novo. Se hai historias das que falamos os cativos que teñen un material, ese material estará antes, cando é do Antigo Testamento, e despois cando é do Novo Testamento. Hai colores, hai olores. En Sevilla, se algo saben, é de olores. A Semana Santa ten, igual que aquí, donde nas vosas terras tenes Semanas Santas moi bonitas, algunhas vilas. O olor a incienso, recórdanos sempre a Semana Santa. Certas comidas, recórdanos a un tempo, é Pascua, é Nadal. Suscitar este tipo de, non solamente o entendemento intelectual, senón o resto de sentidos, require que os nosos espacios veñan revisados e veñan renovados, porque senón a cousa non vai ir para adiante. Esa última clave, que tamén a quito, é parecida a esta, que o tempo é superior ao espacio. O Papa Francisco tamén nos dicía que o todo non é só a suma das partes, é algo máis. A iniciación cristiana é un todo, vale? É unha ponte de Rande con todos os carriles. Se eu lle quitase a ponte de Rande un carril, o da dereita, por exemplo, sabedes o que pasaría? Que os tirantes que sosteñen a plataforma non soportarían o peso, retorceríanse e daríase a volta á plataforma e caería. Pero somente quitei unha peza, non? Que pasa? Na iniciación cristiana hai moitos elementos, hoxe non dixemos máis que algún deles. Hai moitos elementos, é importante que manteñamos na medida do posible todos eles. Pode ser que o mellor non entendamos
o por qué nin como. Antes de retiralos, mellor manteñámolos hasta o día en que saigamos para que sirve. Non vaya ser que quitando ese elemento se nos dé a volta, a ponte e caia. Que elementos a veces non entendemos? Pois tamén se nos pide que enriquezamos a nosa iniciación cristiana de nenos e adolescentes coas chamadas entregas. As entregas era aquilo que os catecúmenos recibían na antigüedade que lles falaba do tesouro da fe. A fe é un gran tesouro que se recibe en pequenos cofres. Eses tesouros eran o noso Pai, a oración dos cristiáns, que era considerada tan rica, tan fermosa e tan valiosa que chamábase un tesouro. A entrega da oración do noso Pai que nos identifica como fillos de Deus e irmáns entre nós. A entrega do símbolo ou credo, o símbolo da fe. Eran pequenos xestos rituales que obligaban ao catecúmeno a non só recibir materialmente o escrito do noso Pai, senón a introducilo na súa vida, a facelo seu, porque despois había un outro rito onde o catecúmeno tiña que devolverlle ao obispo ese documento co noso Pai e recitar diante del o noso Pai, pero non recitalo de memoria, senón recitalo despois de habelo pasado pola súa vida. Se neste momento eu fixera unha memoria da miña vida, do meu pasado durante estes últimos anos, e o fixera coa melodía de fondo do noso Pai, pois iría descubrindo que realmente meu Pai do ceo ende xamais me deixou solo, que sabía que estabas no ceo, pero sentinche moitas veces aquí na terra, e sobre todo porque mandaches a Jesús, que nunca me faltou o pan de cada día, nin o pan na mesa dos meus pais, nin o pan da Eucaristía. Cando un fai memoria a través dos tesouros da Igrexa, como son o noso Pai, o credo, a cruz, as Sagradas Escrituras, son todo entregas, a vida enriquecese. Hoxe indícasenos a que nos nosos procesos introduzcamos estes elementos. Pode ser que non lle deamos importancia ou nos parezcan pouca cousa, pero enriquecen moitísimo. A conferencia fixo unha pequeno estuche, unha carpeta, coas celebracións, pois estas que dixen, e outras moitas que podemos introducir nos nosos procesos e que son necesarias para iniciar. Bueno, deixo aquí e abrimos turno para que a xente podamos dialogar, vale? Moitas grazas pola escolta. Temos uns minutos, por se alguén quere comentar alguma cousa, se alguén quere preguntarlle algo, aproveitando que o temos aquí, ou se alguén simplemente quere dicir a comentar. Aplanaos todos. Ou xa aprendemos de unha vez por todas, ou xa non temos... Café. Vamos tomar un café, entón. Que tamén é importante. Sí.